16. Vexo que hai disfraces moi chulos, que estades todos moi guapos e moi guapas. Hoxe as presentadoras van ser Neira e Fabiola, vale? Por lo tanto, recibimos as presentadoras con un fuerte aplauso. Bienvenidos ao Carnaval. Benvidos ao Entroide. Bienvenido ao Carnaval. Welcome to the Carnival. Benvido ao Carnaval. Carnival é cojocoso. Jainali lai di agua. Non es tarde o Carnival. Bueno, estes carnavales van ser distintos aos anteriores. O sea, que este ano a temática é sobre o cómic. Os primeiros en actuar son os de primeiro de ESO, que se fan chamar os gorrillas. E nos van facer unha parodia de Granjero busca esposa. Un fuerte aplauso para os gorrillas. Ai, dulzón, a mí gustan moito os dulces, muller. As magdalenas, os caramelos, as tartas. Ai, a mí gustan moito. A ti non? Sí, déxate de ler. Veña, un forte aplauso para elas.
voluntario. Sí. Sí, levantas a mano. Sabes, conoces o concurso Pasapalabra? Sí. É que dis que non sabes unha palabra. Muy bien, pregunta difícil aquí. Bueno, pues con todos vostedes, os alumnos de primeiro, van a facer o pasapalabra ao surdo. Un aplauso, por favor.
che diga que quede moi claro. Pode vir un coche e en moto, pero nunca nun cabalo. Cala a boca, compañeira, e non digas tonterías, que de Francés ven por un paseo en zapatillas. En verdade non che vou negar, pero este día veo uns tacóns a estrear. Anda tanto caladiña, que non sabes o que dis, calcaria de veña nas rúas, sen calcetín. O alcalde da Ponte é moi fino, dáselle moi ben falar, pero os camiños aínda están sen rematar. Tens moita razón no que dis, pero ainda é peor que os exames ainda están sen corrixir. O Titor Xavier ese sí que ten moito sentidiño, e todo está moi enterado. Non é ningún rapaciño, as culpas son todas do alumnado. Non nos olvidemos da nosa serie amiga, no taller as nosas habilidades a demostrar. A súa vida peligra cando nos poñemos a inventar. Acércate do rapaz, acércate, para diante que imos a falar de Dictila. Que é unha profesora moi querida, e en matemáticas están as cosas que hago. Xa vos temos a garima, a mañá foi divertida, e aínda que non queiramos xa chegou a despedida. A todos os que estades ao redor, e ainda non nos nombramos, só queda por dicir, sodes o mellor. Bueno, ahora venimos alumnos de terceiro A que para presentaros imos facer unha cousa. A ver, ti mismo, colle o micrófono. Como se chama un chaval que baila así? Michael Jackson. Quítalle Michael, que che queda? Jackson. Ponlle 5 detrás. Español. 5 Jackson. Detrás. Jackson 5. En español. Ahora tradúceme en inglés. Jackson 5. Muy bien. Hoxe, día 5 de febreiro, 5 blancos van trasladar a 5 negros. Paula, canto, Paula Lema, Eloi, Simón e Alba suben a este escenario para facer de Jackson 5. Un forte aplauso.
Mirad. A ver, chicos. Nin se vos ocurra, Van a facer. No, pero sabes que che digo? Como tinis cachis, chicos. No, non me insultar, no, por favor. Bueno, xa podes marchar. Bueno, pues ahora os alumnos do terceiro B imos invitar aos maestros nunha clase que tuvemos con Celia. Por favor, podedes nos dar un forte aplauso. Venga, rápido, que no tengo todo el día. ¿Qué páginas va? Venga, nos vemos maricón y que empiece a editar la data. E de Silvana quen fai? Eu. María, que bueno. Outra vez tarde de plástica. Sempre chegan 3 minutos tarde. E ademais, sempre antes dunha hora comigo. Tedes cara de bestia. Está demasiado malo. A ver. O éxito é a suma de pequenos esforzos que se repiten día a día. Non son a única que pensa que tens as caras moi largas. Actitude positiva. E que alguén indica aquí? A Delicia, mira. A ver, chicos, venga, vale, bueno, vale. Abrimos el libro por la página 122, ¿vale? Hacemos, bueno, a ver, el ejercicio 1, ¿vale? 2, ¿vale? Y a ver, el 3, el 4 y el 5, el 6 también, ¿vale? Venga, vale. A ver, se non temos os exercicios feitos, podes dizer. Exportado e reportado son palabras sin agora. Outra delícia, vai estudo. Que máis profesores tedes? Quen imita Javier? Eu. Bueno, agora imos co barroco. O Renacimento quedou claro. Dúbidas, preguntas, cuestións, interrogantes. Me entende ou non me entende? Me explico ou non me explico? Veña, vamos coller as partituras e empezamos coa primavera. Señor Mira, déixese de gaiteirada. Que a porta castelán. Ah, que eres non. Quen imita? Eu. Hasta aquí. Sí? Vale. ¿Alguna duda con esto? De acuerdo. Chicos, forzar la vista es malo y escribir de lado también, pues puede daros dolor de espalda. O os calláis o os pongo exámenes de verbos. E a da biología? Sí, miro. A ver, Rubén, atende. ¿Y qué? ¿No podemos nada? Vamos a posar. A decisión mecánica non só ten lugar na boca, sino que tamén nos toca. Hai que mascar ben para axudar o estómago e así o estómago consegue os esforzos.
E a xa, quen imita? A xa primita o pipi. Mira, así, ai. O malo de poñer antes e despois de Cristo é que non sabemos se naceu Cristo. E vos sabedes tanto de sexo como de drogas? Iso é que importa, chicas. Se eu fosse león, vos estaríades calados. E ti serías a miña comida. Tiñache que poñer un PPP, parte por parte. Estar en clase, estar en clase, estar en clase, estar en clase. Leo. Vale, abrimos o libro para a página 90. Empezamos con álgebra. Facedesme o ejercicio 1. Acabástelo? No. E agora? No. E aburro. E tal, artítame o ejercicio. 6x máis 8x. Nena, máis a modo. Nena, tranquilícese. Pois estás traballando moi ben. Xa tocou a sirena. Estas clases pásanme super rápido. E a Carlos onde enseñaste? Vamos, home, nada correndo. Podemos xa Santos moi ben. Iván, porteiro. Manuel, defensa. David, pasador. Vamos, Camón, let's go. Onde va? Queres apunta o camiño de Santiago? Ti, Claudia, ti. Vamos, home, va, home, va. E por que non o facedes? Porque os de cuarto van se ficar. Pero cando nos o fixaron non estábamos a maioría dos profes que desimitar. Eu que sei, ó. Nós imitamos, mas para despois non vos enfadedes. Tiñamos que imitar nós os alumnos. Facendo. Pero a vos sí que vos parece mal. Que va, ó, imitadnos. Agora creo que vou imitar a Tania. Agora invítame a mí. Ai, miñas pernas, se te aguantas así. En fin, teñades que facelo. Ondas do mar de Vigo, se viste meu amigo. Leo, se ratedo, ondas do mar de Vigo, se viste meu amado. Leo, se ratedo. Aí, vou te fazer uma pergunta. É que sabes bailar? Eu bailo tamén como canto. Pois faz unha demostración. Vale, ya está. Mellor vamos a darle paso a Kendra, Daniel e Nuria que nos van a bailar Tu Orilla. Un forte aplauso para eles!
sí que vai. Bueno, e agora por última actuación van facer a Cruz Portos de cuarto de ESO. Bueno, damosle paso ou primeiro facemos nós algo? Venga, va, vamos. E que queres que faza? Algo de sport, gimnasia rítmica, inventan aí. Colle outro. Pois deixémolo así. Bueno, pois vamos a que paso aos de cuarto de ESO. Comezamos.
a ver que nos fan, porque non sei se bailan, se cantan, prega ou non. Mr. Teacher creo que vai fazer a corresport con esa pedra aí. Sí, creo que vai fazer a corresport e Mila vai se sujetar así arriba. Sí, tal cual, estou no vendo. Bueno, pues non sei se están. Non están, pues non sei que máis decir porque xa estou improvisando. Non son o principal, pero dalle moito gusto. O resto non se pode comer. E aí dentro se non vai poder tomar. Sí. Este é o próximo da sala de vida. Todos os que toman deste saben moito. Se caso, non podo sacar a eso. Que podo facer? Pois eu coñezo un poblado que todos os que toman unha pócima que teñen máxica parece ser que asacan sin problema ningún. Temos que conseguir esa pócima máxica. Como iso que tedes a iso? Esta poción que é máxica. Unha poción máxica? Sí. Nós queremos.